A asinatura do convenio entre Vilagarcía, Caldas, Portas e a Xunta para a creación da Vía Verde do Salnés cada vez está máis preto. Os tres gobernos municipais veñen de manter unha reunión coa Xunta en Santiago para ir perfilando os detalles do acordo. No encontro debateuse que partes do proxecto vai asumir cada administración. Nos levamos un plantexamento de inicio dende aquí, dende o Concello, e era porque, a Xunta de Galicia ten financiación FEDER, a financiación FEDER de fondos europeos ten os seus requisitos, e nos plantexamos a idea de que actuasen sobre a ponte que cruza o río Umia, e ao mesmo tempo a sinalización e o mobiliario de toda a senda da Vía Verde. E a Xunta comprometeuse a estudar a posible rehabilitación da ponte de ferro situada en Saiar, en Caldas. A decisión deberá tomarse en breve porque, se todo vai segundo previsto, as obras poderían comenzar este mesmo ano. Non é unha obra que teña un prazo de execución moi longo, porque xa o que son as travesas e os raíz xa foron retirados no seu momento polo propio Ministerio de Fomento, e a cometer a adecuación do pavimento, os accesos e demais, e a ver se para o verán que ven é posible disfrutar desta increíble nova Vía Verde, porque realmente noso interés en poñer en valor esta infraestructura precisamente porque consideramos que pode ser un reclamo turístico moi importante non só para Vilagarcía, sino para Caldas e para Portas. O trazado desta ruta permitirá ademais poñer en valor moitos atractivos da zona. Pois dende o Pazo de Rubiáns, que son xardíns de excelencia internacional aquí na saída dende Vilagarcía, pasando a igrexa de Santiaguiño de Godos, a Azucareira de Portas, que é un exemplo de arquitectura fabril do século XIX, a propia ponte, que foi das primeiras pontes do trazado ferroviario en toda España, porque a primeira liña de ferrocarril foi entre Carril e Santiago, pero a posteriori foi entre Carril e Pontevedra, un das primeiras pontes para o trazado ferroviario en España. En total, a futura Vía Verde do Salnés vai percorrer unha distancia de algo máis de 10 kilómetros.